Numeroso público asistiu á gala Música polo Alzheimer, acto central da programación organizada por a FALU con motivo do Día Mundial desta doenza, que ten como principal obxectivo dar visibilidade aos enfermos e recoñecer o esforzo dos seus coidadores. O concerto deste ano correu a cargo das escolas mancomunadas de Rábade, Begonte, Outeiro de Rei e Friol. Entre os asistentes, o deputado de Formación e alcalde de Lugo, Miguel Fernández, que estivo acompañado pola presidenta da asociación, Carmen Pena. A Deputación, que colabora con este colectivo cunha achega de 12.000 euros anuais destinados ao programa de estimulación cognitiva de enfermos de Alzheimer e outras demencias, sumouse a esta campaña de sensibilización de AFALU. A programación continuará con diversas actividades por toda a provincia e rematará o 2 de outubro en Friol, cun obradoiro de sensibilidade sensorial.